Esta semana deron comezo os traballos para a canalización da rede de pluviais e o separativo na céntrica rúa Irmán Sinsua en Rianxo. Esta obra, financiada pola Deputación da Coruña, vense sumar á recente sustitución dun treito da rede de abastecemento de fibrocemento. Neste momento as obras que se están realizando é todas as redes pluviais canalizala, unilas nunha única rede, facer unha especie de doble desviación, o tramo da riba da rúa, poñer unha derivación dos pluviais cara a un lado, e de aquí para baixo, desta zona para baixo, pois tería outra actuación de unir todos os pluviais, separar, facer a separación correcta pluviais, rede de saneamento e continuar cara a baixo xa na caída da propia rede. Estamos aproveitando tamén para sustituir todas os pluviais que baixaban directamente, as canaletas que baixaban directamente das vivendas, dos edificios que hai nesta zona, facendo xa subterráneos e que se unan xa directamente á rede de pluviais, no que antes era unha rede que iba directamente ás veces ás aceiras, outras veces á propia rúa. Xunto a estes traballos, o Concello decidiu acometer con fondos propios tamén a renovación de redes na Rúa dos Mestres, transversal a Irmán Sinsua. Unha vez concluída a instalación das tubaxes, procederase á repavimentación das dúas vías, que precisaban tamén da renovación do firme. Unha vez remate todo o traballo de furar e de excavar, pois será cando nos metamos a facer xa a obra de reasfaltado que incluirá todo este vial de arriba abaixo e máis o que nos cruza agora perpendicularmente, que é a Rúa dos Mestres. Entón quedará, esperemos, pois completada unha pequena zona de urbanización con garantías dos servizos e subterráneos, e que as molestias que ás veces causa a chuvia queden reducido a mínima expresión. O Concello aproveitará as obras para mellorar a seguridade e a accesibilidade na zona, coa rebaixa da altura nalgunhas beiras rúas. Está previsto que a actuación estea rematada antes do verán.